voulle pasar a palabra a un ilustre galeguista, xa vello e ilustre republicano tamén. Son socialista, non galeguista. Bueno, vale, tanto ten. Agora vos, que te acerca aquí a botar unhas palabras para explicar a súa participación. Adiante. Moi ben. Bueno, veño agora a dar a cara por la acusación que me fixeche de dar con moita razón de vuestro de Manuel Antonio. Veño a facelo ante a casa que naceu el e veño a facelo na rúa máis ilustre de Galicia e quizá de Europa, porque eu creo que ningún pobo que eu conozca, coñezca, ten... Pode falar a mi voz. Eu creo que me pode coller... Vimos a rúa de Baixo España, como a rúa de Baixo, que aquí nace este lado de este Manuel Antonio, e non só eles, sino que outros, porque me parece que Roserios naceu tamén, e quero empezar defendendo a Roserios, que está incluído entre os secuestradores, que xa o colmo. Se hubo unha persona que quiso máis a Manuel Antonio, como se ve no epistolario, pois falaremos dele. É Rosario. Rosario estuvo consagrado toda a súa vida a Manuel Antonio. O recuerdo a lembranza de Manuel Antonio. Era un curmán querido, que se querían como irmáns, máis que curmán, eran irmáns, se chamaban. Pois Rosario é unha persona boa, estupenda, un magnífico pedagogo, un bo escritor, non chegou a ter a fama nin a calidad literaria de Dieste, e de Castelao, e de Manuel Antonio, pero era un home que contribúe a honra, ao honor, ao prestixio de Rianxo. Pero entón, doña Pura era unha mujer moi delicada, sempre estábamos por medio. En un momento chegou as mans de García Sabel. De García Sabel, que ten un talento extraordinario, ten unha capacidade diplomática asombrosa, convenceuna de que por supuesto tiña que traer a Rianxo. Eu que non podo conseguir a don José Benito Fariña, nin conseguir a nadie, nin Roserios, que Roserios estaba sempre a súa tía, que deixara entrar o que había por aí, non. Entón, hai a chave a Sabel para que entrara, pudera ver o que había ali, que aproveitara todo aquilo para publicarlo si era posible. Bueno, entonces, pero ao mesmo tempo quere que acompañen a Sabel Rosario e Máximo Sá, en realidad chamase Maximino Rodríguez de Juan, que era entonces xuez comarcal de Cádiz, que ahora está xa jubilado, vivo. Por qué? Porque doña Pura era mestra entonces en Lestrode e vivía na casa das tías de Máximo Sá, que é Dalí, que por lo tanto tiña moita relación tamén con Dona Pura. E Dona Pura quiso que Sabel por acompañado de súas dúas personas de máxima confianza. En serio, eu fui porque Sabel quiso que fora para que se contara a cousa, porque eu facía entonces, tiña o periódico, tiña os anacos, era, non me gusta decirlo, pero era, diríamos, o diario, o dietario de toda a vida cultural e intelectual e artística de Galicia en ese momento. Por eso, entonces eu acompañei. Hai fotografías que están publicadas, estamos buscando diante da casa de Rosado. Entramos, cada un foi para unha esquina da habitación. Eu tuve a sorte, para mí,
foi unha maravilla. O pai, o retrato de Carlos Masí, de meu veciño, que como eu en futuro. E fixo este estupendo retrato, este maravilloso retrato que fixo moi bonito. O peino é como o primeiro que vi foi de 25 anos. Foi o que nos foron de os demais quedaron entre os papeles. Había unha traducción dun poeta, dun libro de versos dun poeta francés, La Parra, que me parece que se chamaba, e había moitos papeles, sobre todo o epistolario, eran moitos recortes de versos e tal, e todo eso foi publicado por Saber. Publicou primeiro as poesías, completando 4-4 e todo o demais. Publicou o epistolario. Eu creo, como ten razón Axeitos, mal publicado, faltanlle moitas notas, aí falase de 1000 personaxes e pasan desapercibidos. Pero parece ser que faltan as prosas, que faltan as traduccións, todavía están sin publicar, que falta un que Axeitos, supoño que debería estar aquí, para comprobar, non? Pois, entón, sabe, parece que tratou de buscar eso, e tamén parece que me dixeron que o perdera, cousa que non, en certo modo, non me extraño, porque Isabel tiña, bueno, tiña a casa da Rosaleda, que había ali moitísimos libros, pero tiña tamén no Doutor de Igeiro, no seu despacho, tiña unha habitación enorme de papeles, de tal. Pode ser que noutra lado, efectivamente, se perdera, non coño. Ten dereito Isabel a conservar eso ou non? É un problema de a nai de Manuel Antonio entregoulle todo, incluído para mí o mellor de todo que se visto por o retrato de Manuel Antonio. Eso é o que hai. Ahora, si queredes que siga secuestrado, sí. Bueno. Tenemos que agradecer inmensamente a Borbón, que se trae hasta aquí, cortando autobuses, todo, y al resto de que no pesen la cabeza, como he dicho antes, que él viña con todas las consecuencias para defender a su inocencia, y sobre todo a los Rosario, Curmán de Manuel Antonio. Acabamos de demostrar que efectivamente, bueno, non é culpado do secuestro de Manuel Antonio, o secuestrador de Manuel Antonio ten un nome e 2 apelidos, e seguiremos concentrándonos aquí todas as semanas sin máis falta hasta que o libere.